atender este grave problema. E de momento nada máis e moitas gracias. Muchas gracias. Pasamos ahora a defensa das emendas do Grupo Parlamentario Alternativa Galega de Esquerdas, número de 1 a 105. Ten a palabra Antón Sánchez. Sí, bons días. Bueno, para ver a pouca sensibilidade que ten o Partido Popular coa protección das especies, non hai máis que ver a principal especie ameazada no Estado español, que nestes días é o funcionario honrado da Axencia Tributaria, que tamén está sometido a unha cacería polo Partido Popular. En 18 meses, 300 desceses, cambios de posto, dimisións, depois ainda se indignan se os comparan con prácticas mafiosas. Onte pola tarde o dimitido ourensán señor Jones tuvo que firmar, presionado polo goberno, un escrito exculpando de responsabilidades ao Partido Popular. Bueno, pois esta é máis ou menos a sensibilidade coa protección das especies ameazadas, non? Ben, como ben dixo o presidente, a Alternativa Galega de Esquerdas presentou tamén 105 emendas xerais, concretas. Foi aceptada unha transacción das 105 tamén. Como se decía antes, pois unha mostra da capacidade de consenso que se nos pide no Parlamento galego. Ben, nós creemos que a modificación da lei, esta nova lei, non se xustifica o tenor do texto presentado, posto que, con respecto á anterior lei, non resolve o que creemos nós, nin mellora o que creemos nós problemas chave nesta cuestión. Creemos que non mellora, máis ben o contrario, aspectos na seguridade no exercicio da caza, tampouco mellora o que é o control ambiental das poboacións, non aporta solucións a un problema para o sector agrario como son os danos da fauna salvaxe, solucións efectivas, e non aporta solucións para compatibilizar a actividade da caza con outras actividades no monte que cada vez máis practica a cidadanía, non? Por tanto, nos creemos que non se xustifica este cambio de lei cando non se mellora. É unha lei moi permisiva para os cazadores e despois tamén unha lei que non, evidentemente, unha lei de caza non pode resolver toda a xestión do monte. A nós preocúpanos, evidentemente, os cambios que están a producir no exercicio da caza veñen determinados non só pola legislación propia da caza, sino polo entorno, tanto natural, o cambio radical nos ecosistemas galegos, que leva a un cambio evidente nas especies a cazar, o abandono do monte, o abandono da agricultura tradicional, fai que se cambien as especies, fai que tamén se cambie o modo de cazar. Tamén o entorno e as costumbres cambian, e nos preocúpanos un cambio que se está a producir no deporte da caza, cando é un deporte que cada vez é menos ligado á natureza, cada vez menos ligado ao entorno. Antes, as persoas que iban a cazar eran grandes coñecedores do seu entorno, culturalmente, tiñan que conocer a forza a natureza, as especies, o comportamento das especies, e agora cada vez estamos pasando a un deporte máis artificial e que se practique máis independentemente do lugar, do territorio onde se desenvolva, senón as condicións cada vez son máis artificiales e se pasa a un deporte menos ligado á natureza e máis consumista e moito máis agresivo co entorno. Dito de outro modo, pasa a ser unha caza que basicamente o que se quere é cobrar pezas, pasar un día, pero o lugar onde se produza o comportamento dos ecosistemas importa menos, non? Por tanto, a nós non é o tipo de evolución que nos parece mellor, non? Sobre todo, si se entende
como incluso se di no preámbulo da lei, que despois non está correspondido cas conseguintes medidas, que sexa unha actividade máis integrada no medio. Decía que non se resolven os principales problemas. Nós facemos moito fincapé na seguridade. Non se mellora, máis ben ao contrario, se empeora as cuestións de seguridade con esta lei. Nos vemos con preocupación que se permita cazar, por exemplo, en vías asfaltadas, que as distancias de seguridade para nós non suficientes, moitas veces son 100 metros cando o alcance das armas superan moito estas distancias. Nos solicitamos que a distancia sexa o 1,2 polo alcance das escopetas. Incluso, redúcense as distancias de seguridade con respecto á lei vixente, non? Tamén pedimos unha política sistemática de controis de alcoholemia preventivos. Creemos que é fundamental realizados. Tamén se nos rexeitou as enmendas neste sentido. É moi condescendiente co comportamento incívico de algúns cazadores. Evidentemente non se pode xeralizar, pero non hai restriccións para circular os vehículos a motor fora das pistas, co cual prodúcese danos evidentes que deberían de ser reducidos. Despois, nós éramos partidarios, e tamén se nos rexeitou, de aumentar a idade mínima para cazar, subida aos 18 anos. Finalmente, cando se empezou propoñendo a reducción, queda en 16. Nos pedimos tamén, dentro da cuestión da seguridade, que se eleven as condicións de vixilancia para que as persoas que vayan cazar estén en perfectas condicións ou en condicións óptimas físicas e mentais para non poñer en perigo a outras persoas. Tamén pedimos que os requisitos para obter a licencia de caza que se revisen cada 5 anos, que os requisitos sexan máis exixentes. Tamén creemos que non hai restriccións suficientes para cazar en solos queimados. Nos solicitamos 5 anos dende que se produciu o lume para disuadir as prácticas de queima. Solicitamos que se retiren tamén as técnicas de caza salvaxes e non tradicionais, como a caza en tobo ou as monterías en raposo. Despois, en canto ás infraccións, creemos que hai unha rebaixa na seguridade, unha vez máis, porque nas infraccións consideranse infraccións leves cazar sen renovar a licencia, non descargar a arma cando se aproximan persoas, cazar fora de tempada, ou estar en posesión de armas ou municións ilegais, incumprir condicións de seguridade. Nos creemos que habería que ser moito máis exixentes con estas infraccións. Creemos que tamén os períodos de prescripción das infraccións son moi curtos, que habería que elevalos, e que a cuantía das sancións é unha realidade, é a mesma que na lei 97, só que sin actualizar o IPC, polo tanto son menores. Tamén non nos parece ben que a superficie mínima dos vedados se reduza até 50 hectáreas. Nos pedimos que sexan as 200 hectáreas. Despois, na cuestión de controis ambientais, creemos que se deixa demasiado en mans dos cazadores o que é a xestión do monte, que só debe ser unha parte da xestión do monte e que a Xunta de Galicia non controla porque non pon os recursos necesarios para ter un diagnóstico certeiro das condicións das poboacións cinexéticas e de outro tipo de poboacións, tanto animais como vegetais. Por lo tanto, non se comprende, dentro da nosa parte, dentro un punto de vista da conservación da natureza ambiental, que se deixe tanta responsabilidade da xestión do monte nas organizacións de cazadores. Evidentemente é moito máis cómodo. Non se controlan suficientemente repoboacións e soltas, o que pode ocasionar tamén problemas incluso de tipo
sanitario. Non? En canto aos danos da fauna salvaxe, esperábamos que un problema tan denunciado tuvera medidas novedosas, preventivas, para evitar estas cuestións. Non as vemos, discrepamos tamén na fórmula do Fondo de Corresponsabilidade. Evidentemente, os grandes pagáns desto seguen ser os agricultores, que teñen uns danos enormes todos os anos. Con respecto a eso, incluso os danos indirectos que non se compatibilizan, porque xa renuncian incluso moita xente a plantar cultivos porque nunca poden recoller colleita. Eses non se compatibilizan, non? Por lo tanto, despois creemos que os propietarios de montes que non queren que se practique caza nas súas propiedades son agraviados nesta lei, non? Teñen que facer moitos máis esforzos de sinalización e de recursos para que non se practique a caza nos seus terrenos, e creemos que isto non pode ser. Teñen que ter, cando menos, os mesmos dereitos que os que sí que permiten. Supoñemos que teremos que esperar a ver a aplicación práctica de como se fai este fondo de corresponsabilidade, pero a verdade é que a súa indefinición e a súa propia formulación non garantiza que se vaya a mellorar con respecto aos danos da fauna. Por lo tanto, nos creemos que é unha lei, proxecto de lei fallida, posto que non dá un salto adiante nos aspectos clave. Creemos que hai que compatibilizar o exercicio da caza, fomentar outro modelo, fomentar un modelo máis integrado coa natureza, donde a parte, o aspecto cultural desta actividade estexa máis presente. Non se mellora nos aspectos de seguridade, que creemos que non significaría un aumento da burocracia, que xa é moita, pero que sí que hai que mellorar a seguridade efectiva. Creemos que tampouco se aportan elementos para que se controle a poboación, as repoboacións, as soltas, e creemos tamén que non se aposta por un modelo que sexa integrado coa actividade económica do rural, que axude e complemente a actividade económica no rural. Por esos argumentos nos presentamos 105 enmendas a esta lei, que só foi transaccionada porque creemos que habería que aproveitar que se redacta unha lei, o proceso de debate, para ir hacia un modelo que, en teoría, o Grupo Popular sempre na generalidade defende, pero que non se traduce en medidas concretas. Creemos que os cazadores, e dentro dos cazadores, os elementos máis agresivos dos cazadores poden estar contentos con esta lei. Moitas gracias. Moitas gracias. Ahora, o debate das emendas do Grupo Parlamentario dos Socialistas, do número 1 ao 65, ten a palabra Patricia Vilán.